Coinciden o himno chinés, o himno francés, o himno portugués, o himno colombiano e máis o uruguayo. Insisten nestas tres cousas. Din frases apodípticas. Logo, hai frases que son autoritarias de algunha maneira. Por exemplo, o francés di "À l'arme, citoyens", ás armas, cidadáns. O portugués tamén, hai que poñerse ao lado do cañón. O colombiano é máis explícito, di "Debes mollar co teu sangue o chan da patria". Hai unha serie de ordes que ás veces son incómodas, sobre todo, por exemplo, os de Ribeira, que teñen o autobús ás 3 pa irse, igual, se fosen colombianos non poderían desangrarse. O himno chinés afirma que faremos cos nosos corpos e co noso sangue unha nova muralla contra o inimigo exterior. O himno galego, ladies and gentlemen, señoras e señores, é o único himno do mundo que comenza cunha interrogación. E eso defínenos como patria. Somos únicos, incluso no noso himno. É un himno que non nos pide o noso sangue, que non obriga ás mulleres a ser virtuosas, porque é un valor en desuso, que non nos obriga a nós a comportarnos virilmente como homes dispostos a morrer. Simplemente lembramos que din os rumorosos na costa verdecente ao raio transparente do plácido luar. Cuarto verso e a pregunta di que lle din os piñeiros á lúa. Eso non che comprometa nada. Continuamos. Que din as altas copas de escuro arume arpado ao seu ben compasado monótono fungar? Quer dicir, esa melodía fabulosa e polifónica que fan os ramalliños e máis o arume dos piñeiros cando o vento pasa entre eles, que di? Octavo verso e vamos ca segunda pregunta e aínda estamos aquí levándonos todos ben. Logo contesta: do teu verdor cinxido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso chan, non des esquecemento da inxuria o rudo encono, desperta do teu sono, fogar de Breogán. Aquí informámonos de a que obedece a delicadeza tonal e poética do himno. É que está falando cun que está a dormir e non hai nada peor que despertar violentamente a alguén que está a dormir. Pero bueno, había que ir expelíndose un pouco, porque xa é moito dormir, non? Entón ti acabas aí e dis de Breogán, e vaste para a casa. E inclusive, se chegas a Nazón de Breogán, vaste para a casa e non te comprometeches a nada. Ese é o noso himno, único no mundo, de ton interrogativo, que de algún modo axúdanos a entender un país que ten a cabeza no fin do mundo e os pés a bañarse no río do esquecemento, na Limia. E ademais facémolo todo preguntando, as máis importantes afirmacións facémolas preguntando. Temos esa singularidade, pero ás veces igual hai que pasar ao ton enunciativo e dicilo claro dunha puta vez. Señor.